Mañá arranca unha nova edición dos bonos Activa Comercio da Xunta, iniciativa que compradores e negocios agardan. Tamén están en funcionamento os bonos Mercanavila da Deputación, que están a deixar bos datos en Boiro e Noia. O Diario Oficial de Galicia publicou hoxe a segunda edición dos bonos Activa Comercio 2025, dotada con 2,5 millóns de euros. A partir de mañá mércoles ás 9 da mañá, os consumidores poderán descargar os seus descontos de ata 30 euros e gastalos mentres haxa fondos nos negocios adheridos, establecementos que xa teñen todo preparado para cando xa se poidan usar. Estamos esperando por elas, e é verdad que están os bonos da Deputación tamén, pero é verdad que os da Xunta son moi esperados porque son uns bonos xa moi coñecidos pola xente e acabanse moi rápido, entón, bueno, xa estamos preparando todo para mañán, porque da anterior edición duraron 2 días e medio, a verdad que se esgotaron rapidísimo e a xente moita xa sabe que neste mes soen sair. Entón, bueno, estamos preparando todo, hai moita xente que aproveita pois para xa intentar facer regalos de Navidad entón, bueno, vamos, eu creo que non van a chegar nin o sábado, creemos que antes o viernes ou así xa se esgotarán, entonces estamos preparando todo para que a xente veña e os gaste canto antes. Xa que sinala que para os negocios este é un dos mellores momentos do ano para lanzar estes bonos, porque axudan a dinamizar o comercio local. Gústanos esta época porque, bueno, novembro sempre é un mes dos máis malos, digamos, entonces, bueno, que se faga nesta época é dar un impulso xa de cara a Navidades, de cara a descuentos que se fan a final de mes, entón, bueno, para nós que se faga en novembro está moi ben, é un pequeno impulso que nos dá eso para afrontar o mes este que non é dos mellores do ano. Ademais, unha cousa boa que teñen os bonos é que só se poden gastar no comercio local. Entonces notamos que moita xente, cando ven a gastar os bonos, que hai uns bonos e tal, entonces ven aos negocios, tamén os coñece, di, pois non sabía que tiñas estes produtos ou estas marcas, non sabía que había tanto negocio pois en Boiro, imagínate. Entón, bueno, favorécenos moito tamén eso. Ademais, apuntou que cada vez máis persoas mozas descargan os bonos Activa Comercio. Que antes parecía que non, pero entonces, bueno, estamos a expectativa e creo que cada vez se van a esgotar máis rápido. Os negocios dos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes contan tamén co programa Mercanavila, impulsado pola Deputación da Coruña, unha campaña nova que está a consolidarse como éxito na provincia e tamén na comarca, sendo Boiro e Noia os líderes en vendas. Primeiro ano que se fan, entonces son menos conocidos que os da Xunta, pero é verdad que son moitos cartos, están che dando 100 euros a cada cidadano. Todo o mundo pode descargar, e é verdade que só se poden gastar en concellos de menos de 20.000 habitantes, por eso, dende a asociación, nos fixemos o primeiro fin de semana actividades durante o fin de semana, e durante a semana pois intentamos axudar con un par de puestos que pusemos a descargar os bonos a xente, que descargamos nun día máis de 200 bonos nos móviles da xente de Boiro. Despois fixemos un hincapé, un vídeo tamén que recorreu as redes sociales. Para que a xente de concellos como Santiago coñeza a oferta que ten Boiro e se achegue a gastar os seus bonos Mercanavila. E notamos que sí que ven moita xente porque, bueno, pois eso, hai que gastalos en concellos de menos de 20.000 habitantes, e despois hai concellos que non teñen, pois, ao mellor, tanto volumen de negocio. Entón, bueno, notamos que a xente sí que está vindo, estamos ya axudando, recalcando a xente cando entra, se ten o bono Mercanavila, que a verdad que por cada 50 euros que che desconten 15, pois está moi ben. Os concellos do Barbanza que participan nesta iniciativa suman máis de 1,1 millóns de euros en vendas, preto de 27% da provincia. Os usuarios teñen ata o 20 de novembro para descargar e usar os seus bonos desconto de 100 euros no comercio local dos concellos da Coruña de menos de 20.000 habitantes.